Digo, chiño, que faz? Pois que vou cociñar. Ca boca. Non, ca boca non. O que pasa é que estaba comprobando que todos os ingredientes estean ben. Ah, xa. Por iso estás co gorro, non? Sí, porque vou facer unha tortilla. Que digo unha tortilla? A mellor tortilla do mundo. Increíble vai ser. A ver, primeiro, por que vas facer unha tortilla? E segundo, non irías acender ti só os fogóns, non? Non, que ademais non sei. E por que vas facer a tortilla? Pois porque mañá facemos unha festa no cole e cada un ten que levar unha cousa e a min tocoume tortilla. Ai, que ben. Queres que che bote unha man? Case mellor as dúas, porque cunha man soa igual che cae a tortilla, Esther. É unha maneira de falar, é unha expresión. Refiro máis se necesitas axuda. Xa sei, xa sei. Mira, xa teño todo preparado. Xa. Igual necesitamos algún ovo máis. Ai. Pero imos lle dando. Vale, vouche dicindo e ti fas. Vale, veña. Primeiro pelamos as patacas. Vale. Pelamos las patacas. E cando están peladas, hai que partilas pequeniñas e despois botarlle sal. Sí. Moi ben, Esther. Partimos las patacas. Ala, listo! Agora imos poñer unha tixola ao lume con un pouco de aceite. E esperamos a que algún adulto se encargue. Eu teñome que conformar con Esther. Paréceme a min que vou deixar isto e vou ir pro sofá, Quero dicir que eu teño a sorte de que sexa Esther a mellor amiga do mundo. Xa. Ben, pois agora, mentres se frixen as patacas, podemos ir batendo os ovos. Tráeme un por pataca, é dicir, 3 ovos necesitamos. As súas ordes. Ja! Aí os tes. E batémolos. Vale, agora temos que mesturar os ovos cas patacas. Sí, e botar esa mestura na tixola de novo. E ímola facendo gusto. Esta como é para mañá, hai que facela de todo, digo chiño. Non pasa nada, pareceme genial. E agora chegou o momento máis difícil desta receita. A chef Esther disponse a darlle volta á tortilla, cun prato na man esquerda e o mango da tixola na dereita. Leva meses preparándose no ximnasio e cun simple movemento... Conségueo! Oi, Esther, quedou moi ben, que boa pinta. Ah, que sí? Que mágoa non poder comela. Xa, pero se lle damos un bocadiño pequeniño, notarase moito. Claro que se nota, digo chiño. Pero mira, que che parece se a comemos agora na cea e despois facemos outra? Sí, veña, poño eu a mesa. Veña.